o papel dos xurados, normalmente, é guardar secreto, lógicamente, das súas deliberacións. E dentro dese secreto, eu quería decir que é complexo un traballo tan satisfactorio que compensa de calquer, chamémoslle, sacrificio. Ahora ben, me parece que decía o secretario, sobre 350 poemas. De 350 poemas, ter que desbotar 345. E quedarnos con 5 é unha responsabilidade moi grande e satisfacción do resultado. De 400 narracións, tirar, desbotar 345 e quedarnos coas 5 que estimamos mellores o mismo. Pero dase a circunstancia, bueno, aquí estamos 4 membros do xurado e faltan 2. Chegar á reunión do xurado. Os 2 que non poden estar presentes, enviar o seu xuicio sobre os traballos. E prácticamente coincidir punto por punto na consideración dos traballos, creo que dice moito en favor dos autores especialmente, porque nós o que facemos é ser simplemente testemunhas do que recibimos. Pero eso, con isto quero decir que os 5 premiados en poesía e os 5 premiados en narrativa son unhos traballos tan magníficos que tedes que ler o libro. Este libro hai que leelo para comprobar o nivel conseguido e os excelentísimos traballos que aquí están publicados.